Pois temos agora a segunda parte da sesión de mañá, que vai a comezar Salvador Nalla, que é profesor titular na Universidade da Coruña, e que nos vai falar de control de calidade con R. Bueno, bos días e moitas gracias a todos, sobre todo a organización por invitarme, é un placer estar aquí e ver además xente que está tan interesada polo software R, ¿no? A verdade é que comentaba yo aos organizadores antes no café que a primeira vez que tuve en contacto co R foi dunha forma así un pouco casual, porque nos habían invitado a dar un curso de estatística en Cuba, na Habana, e entón eu tiña que facer a parte do software estatístico, e cando aquí tiñamos o SPSS, o StatGraphics, o SAS, ao final todos eran americanos e parecíame que levar un software de Habana de Estados Unidos iba a ser unha mala operación. Entón empecé a meter co R, que estaba aparecendo daquelo, estaba polo ano 2000, era todavía, bueno, así un pouco casi entre o R e o S, que o S xa estaba do Splash, non? Pois por aí funme metendo co R, fun preparando uns primeiros apuntes e logo pois empecé incluso a dar algún curso a colegas do departamento que hoxe saben moitísimo máis de R que eu, o cal é un placer como docente ver que os alumnos que te superan, non? E xa digo, logo despois, para rematar eso de Cuba, cando cheguei ali, tiñan a última versión do SPSS do StatGraph, tiñan todo pirateado e estaban moi orgullosos de piratearlles os yanquis o software. Pero, bueno, o curso de non R valeume para aprender un pouco do tema, non? Bueno, isto un pouco así para introducir o tema do R, pero está claro que os que estades aquí pois estades convencidos e non fai falla que vos convenza. Entón, o que pensaba facer pois era non unha historia de control de calidade, nin ao mellor as potencialidades do R para control de calidade que se iban a sair, senón un enfoque por unha determinada metodoloxía de control de calidade como é Six Sigma. O control de calidade é algo que, bueno, se mirades por aí en internet hai varias definicións, dependendo se miras a ISO, se miras a norma japonesa, se miras a americana, pero veñen a ser as ferramentas que un usa para xestionar a calidade de empresas, servicios. A veces ligamos o control de calidade só ao plan industrial, cando os servicios pois carecen moito de ter metodoloxías, como pode ser esta de Six Sigma, non? Entón, bueno, por que elixin Six Sigma? Que, de feito, non é a que elixa, pois, eu estou nunha empresa, a Universidade da Coruña, por poñer un exemplo, que a que elixe é o cuadro de mando integral, que é outra filosofía que, pois, o mellor para algunhas, está auspiciada pola FQM, a European Foundation Quality Manager. É unha filosofía moi boa para grandes empresas e institucións, pero eu penso que Six Sigma melloraría moito máis os procesos, porque logo de cuadro de mandos ten unha misión, unha visión e todo eso, pero se non cumple coas fases, pois quedan nada, non? Bueno, pois Six Sigma promove a utilización de ferramentas e métodos estatísticos, produce aforros económicos e ten un tempo corto. Además, eso incluso se traslada en diñeiro, porque normalmente os proxectos de Six Sigma conlevan ligar eso pois ao aforro que lle supón a empresa. Hoxe en día, con o tema da crise, a verdade que se abusa bastante desa parte, o que sería Lean Six Sigma, Lean con eso, de quitarse grasa, esa terminoloxía. Pero, bueno, ben levado, pois está claro que funciona, porque as empresas así que un ten de referencia punteras pois están metidas nestas metodoloxías e lles vai de maravilla. Isto empezou con Motorola, que foi un pouco no ano mitad dos 80, 87, foi cando ganou o premio un dos premios destos da Fundación Americana de Calidade, o Malcolm Baldrige, que leva o nome dun senador que puxo o premio. E logo, bueno, despois realmente que non popularizou, isto era un tal Harry non recordo ahora ben, bueno, o pai, que ademais era o que lle meteu toda esta filosofía, digamos, de artes marciales, porque este home facía karate, entonces sabedes que en Six Sigma hai o Green Belt, Yellow Belt, Master Belt, Black Belt, Champions, van todos por categorías como os cinturóns no mundo do karate, pero, bueno, eso é unha forma de velo. O que ten detrás, a metodoloxía que ten detrás, é a metodoloxía do método científico, eu penso. De feito, se mirades na última ISO publicada, Six Sigma defineo
algo así como o lenguaje, dice, is the language for statistical business and industrial. O sea, o lenguaje estadístico para a empresa o sea, para o tema económico e o tema industrial. Con eso dice bastante. Digo que o segundo que o popularizou foi Jack Welch, que traballaba en General Electric, implementou en General Electric, e viuse que funcionaba moi ben porque minimizou moito certos gastos, e, bueno, aparte deso, pois, empezou a popularizarse logo pois, empresas do máis variopinto, como pode ser Disney, a factoría de Walt Disney, todo o tema que ten Orlando e tal, está todo implementado con Six Sigma, pero máis estrictamente, eu creo que incluso en exceso, pero tuveron un repunte desde que meteron a implementación. Logo, en outras empresas así que un Toyota, hai toda unha serie de... É casi difícil aquí, pois, Citroën ou Navantia, incluso meteuse algo, ainda que non chegou a facelo, a Bengoa, esta que ten bioetanol e que teñen estas... Esas están todas metidas con este tipo de metodoloxía. A forma de funcionar é basicamente o que chaman o ciclo de Magic. O de Magic, que agora vos definirei, que ven sendo un pouco pois, case o ciclo científico. Cando un estudia diseño de experimentos tamén hai as típicas etapas do diseño, non? Preparar o diseño, un diseño piloto, probalo, tal, pois un pouco é parecido a isto, é ampliar o ciclo de Juran de calidad, un pouquiño máis alá, vos rapidamente que é o ciclo de Magic, e basase, pois, cando un se atopa con un problema estatístico de que ten que recoller datos como os que vimos aquí, ou que analizar ou mellorar o servicio de urxencias do CHUAC. Eso sería difícil, pero primeiro habría que facer o edificio, pero por exemplo, eso, mellorar o tema de mortes en quirófano, pues, tes que definir cal é o problema, tes que clarificar ben cales son os temas a medir, si son variables cuantitativas, cualitativas, si son continuas, éxito, fracaso, bueno, toda unha serie de temas que entrarían nesa parte. A parte de medir, pouco hai que decir, toda a parte de metodoloxía, aquí entraría incluso diseños destos RIR, de diseño de experimentos, para medir onde está o problema. Análise, pois análise ten toda a parte que un queira de mapeo, cuantificar variables críticas, o de CTQ, no? Crítica to quality, cales son as variables realmente críticas, tema de hipótesis, implementar, bueno, optimizar os procesos, reducción de costes, toda o diseño de experimentos moitos específicos, diseños Six Sigma, estos diseños Taguchi, outros diseños de parámetros que tamén son levados na parte de diseños factoriais, ao final, diseños fraccionarios. E logo a parte de controlar, que casi o centro, a maioría dos libros de control de calidad, pues dedican como un 90% a esta parte, ¿no? Gráficos de control de Shihar, que é un pouco onde nace toda a técnica moderna dos controles de calidad, ¿no? No Bell Laboratory, que por outra parte, nestes laboratorios Bell americanos, ¿no? Dentro desa parte de investigación que teñen, pese a ser unha empresa que se dedica a outras cousas, que sería un pouco mellor aquí o da antigua Telefónica, pero sempre tuveron moitísima inversión na investigación, e aí nace que eu non son coñecedor tanto do tema, pero creo que nace tamén o C e moito dos linguaxes de programación, e o S como derivado do C e o R, o sea que estaríamos falando do mesmo sitio. Aí nace o control de calidad cos traballos de Walter Shihar. Bueno, entonces estas son as etapas do ciclo de Magic. Que librerías temos R para isto? Bueno, pues aquí puxen Quality Tools, e a verdade que fai pouco coñecín outra que cando envié isto realmente non a tiño o día, que é a Six Sigma, tal cual suena, Six Sigma. Six Sigma é unha librería bastante nova, de feito, eu creo que está subida agora no 2013 por primeira vez. Está ligada a un libro que tamén vos comento que é moi recomendable, que está tamén recientemente publicado, de Emilio Cano, da Universidade Rei Juan Carlos, que, polo que me comentaba Miguel, participa ahora neses xornadas de software en Zaragoza, en Zaragoza en dicembro, parte de publicidade aí, cal será un gustazo oíro porque sabe moitísimo desto de Six Sigma. Me publicou un libro, agora non recordo ben, creo que en Willy ou nunha editorial americana. O libro está en inglés, pero está magníficamente explicado todas estas fases, e todo co R, todo feito co R. Leva ligada máis unha páxina onde podes baixar os scripts para repetir os procesos. Magnífico. Xa digo que sinto non
non habelo, pero, bueno, digo de palabra. O libro é algo así como Quality Control with Six Sigma, algo así, ¿no? Statistical Quality Control con Six Sigma, e un libro de Emilio Cano da Rei Juan Carlos. Bien, definir, pois, ao final, isto pois, é o típico que un ten cando encontra un problema, cales son as variables que vamos a medir, pois o problema aí vos vou poñer un exempliño de un exercicio bueno, o típico problema pode ser como mellorar un produto, vos poñer o exemplo dunha pizza, ou vos vou poñer o exemplo de un helicóptero de papel, como mellorar. Hai uns exemplos por aí en internet como facer un helicóptero de papel e facer que ese helicóptero aguante o máximo tempo posible. Eso para unha clase de diseño de experimentos, para os estadísticos que estades aquí, é estupendo, porque che permite pasarte 3 horas xogando cos helicópteros e dai sacas todas as variables que influyen e interactúas e se pode ir explicando cales son as etapas, cales son os factores, cales son... Claro. Bueno, entonces, nesta fase de definir, digamos que o que estaría indicado, home, está moito indicado, podíamos facer por histogramas, podíamos facer estudios de boxplots, o que queiras de estadística descriptiva dos datos, pero sempre pois, o que son os diagramas de Pareto, que non é máis que un gráfico de barras ordenado por frecuencias, e o mapa de procesos que quizás algo menos conocido, entonces é un dos exemplos que vos vou poñer, que precisamente este do helicóptero é da pizza, de como facer unha pizza por un restaurante que lle mellora a calidad das pizzas, ou como facer este helicóptero de papel. Curiosamente, nesta librería Six Sigma, Six con X así en inglés, Six Sigma, está detallado non só como facer estas mapas de procesos, que simplemente copiei e peguei, non me parei demasiado en poñelo en castelán ou en galego, que se podría facer fácil, copiar e pegarse ao mismo script que ven aí no libro, pero ademais ten unha, creo que é a orden SS, que che permite baixarte o plano do papel para imprimir e logo recortar e faz o helicóptero. Así que xa vos animo a facer uns helicópteros e que ver como vai ser. Incluso uns vídeos en YouTube que se ve todo ese diseño de experimentos do helicóptero da pizza, pois pouco ten que dice unha pizza, vos decía, poder facer unhas filloas, que os ingredientes, que se lle pos auga, que si sangre na zona esa de arriba, que si tal, eu creo que calquer que cociñe realmente ten sempre un proceso de mellorar o produto. Hai unha serie de variables que son as de entrada e uns inputs e uns outputs, unhas variables de salida moitas veces difíciles de definir, a veces está co mercado, a veces simplemente o color do produto é o que marca, iso é un pouco a textura ou a presencia, logo xa o dos sabores é moi personalizado, pero bueno, se pode facer isto. O típico exemplo dun gráfico de Pareto, como digo, non é nada máis que algo que che marca as frecuencias por orden, que é moi típico, por eso do principio de Pareto, de que o 90% ou 95% poña esa cifra que queira dos problemas o xeneran o 5% das persoas. Se pode levar a calquer institución, seguro que funciona, e sigue funcionando, ainda que este home o fixo para economía, Wilfredo Pareto, que traballou neste caso. No tema industrial, desde logo, é algo básico. Pois, por exemplo, cando falábamos das queixas do hospital, se as ordenas por departamentos, pois o mellor te encontras con 95% das queixas, son con datos, algún que me pasaron, pois veñen de urxencias. Entonces, oye, se resolves o problema de urxencias, resolves o 95% das queixas. Se que te interesa resolver o problema, que eso sería outro apartado que non entraría no de control de calidade. Entón, bueno, isto, pois, por exemplo, no tema industrial usano moito, estou pensando ahora en Navantia, cando fan os buques estos bueno, ou facían, tristemente, era unha das cousas típicas onde marcaban os defectos por soldadura, por pintura, por calderería, íbanos marcando, e tamén aí tiñan un 86-87% eran por problemas de soldadura. Sabían que había un problema aí, era un problema, además, de control metrolóxico, si queremos decir, porque tenía que ver coas pequenas diferencias nanométricas das planchas que logo, cando levaban a un bloque desos co que se fai o buque, un bloque tiña entre 200 e 300.000 soldaduras, e nada, e esos son datos de nanómetros, ao final,
levan esos erros añadidos. Outra cousa é o do submarino, que é para outro tema. Bueno, medir, aparte de o que xa algo comentei, isto pois entraría dentro desta parte lóxica que tamén se debe facer cando se fai un estudio de control de calidad. A veces se engloba isto dentro da metroloxía, e de feito a metroloxía, pois, moitas, incluso ali na miña escola en enxeñería, hai unha asignatura que podía ser perfectamente control de calidad, pero que quixeron chamar metroloxía para que non tuveramos estas cosas dos repartos, e logo puxeron unha fiabilidade, co cal podemos tamén entrar os estatísticos na parte de fiabilidade, pero esta parte de metroloxía no fondo ven a medir o mismo. A veces dá unhas definicións distintas dos índices de capacidade de outra maneira, pero hai incluso algún estudio que compara os índices metrolóxicos cos índices de capacidade e ven que estamos facendo a mesma medida, pero con as pequenas variantes, ou tamén con un diseño de estos efectos mixtos e aleatorios tamén se pode ver aquí, non? Entonces son estas típicas das tan utilizadas, ou non tan utilizadas, pero deberán ser máis utilizadas, dos ILS de Interlaboratory Study e todo isto, dos repetitividade, reproducibilidade, os gráficos RR, e este vedes unha saída clásica dun problema onde estás midindo cal é a parte do problema que mide o operador, cal é a parte da máquina. Por exemplo, neso das soldaduras, se fixemos un pequeno experimento co xefe de calidade donde se lles mandaba a 5 operadores tomar 3 medidas de 10 planchas distintas de aceiro. Entonces, non sabían que estaban siendo controlados e salían cosas moi curiosas, Claramente había un operador que medía como lle parecía, non medía, era ir con un calibre, era algo moi simple, ir con un calibre, medir en 3 puntos da plancha e logo medir as diagonales, para ver que coincidía unha pero eso xa serían outros temas, pero desde logo se pode controlar, estes serían os gráficos moi válidos, e se fai, este está feito coa librería Quality Tools. Quality Tools, esta é unha librería específica para este tema de analizar, medir a capacidade dun proceso. Ten moitos índices de capacidade OR, e incluso hai algúns destos que se chaman índices de cuarta xeración que non están, pero que se poden facer facilmente, esos índices de capacidade. É unha alumna que precisamente vai ler agora a tese este mes, María Oliveira, había feito un traballo moi bueno sobre índices de cuarta xeración co R, tiña todo un script onde salían todos os índices robustos e tal, e son fáciles de implementar. Este non é o típico, é o que ven na norma ISO, esta que vedes aquí, 2006, é un pouco máis robusto porque non ten en conta o 6 sigma que suele poñerse aquí debaixo. Normalmente na parte de isto de aquí é o límite de especificación superior menos o inferior partido da estimación de 6 veces a desviación típica. Esa é o típica o CSUP, os índices que che veñen na maioría dos programas, logo hai o inferior e o superior. Pero neste ten conta os cuantiles correspondientes, entonces se pode adaptar a distribucións que non sexan normales. A saída que che dá o paquete Quality Tools, neste caso, che permite non só facer as capacidades, calcular os distintos índices, representalos, o proceso, senón tamén facer un pequeno estudio destes QQplot para ver a normalidade dos datos e todo este caso. Implementarse, vos dixen do diseño de experimentos, e controlar é a parte máis forte, a parte máis forte que é o paquete QCC, o Quality Tools, o Six Sigma, aquí si o metín, e aquí un pouco de autopublicidade, un que esperamos publicar pronto, que é o QCR, que ten o nome de Quality Control Reliability. Témolo ahora nun proceso de, en vez de subilo ao CRAN, como decíamos antes, vámoslo utilizar cos alumnos do máster para ver se hai algún fallo e que facer unha especie de feedback antes de dalo subido, pero supoño que nun mes estará disponible. Estas son as típicas fórmulas que ven calquer libro de control de calidad sobre gráficos de control. Lóxicamente, isto normalmente hai que saber facer os dous gráficos, o de dispersión e o da media, porque unha variable pode variar pola dispersión. Estas son salidas clásicas do paquete QCC, que foi o primeiro que se meteu en calidad, que era de Lucas Crutza da Universidade de Perugia, que o fixo pos seus alumnos. Basicamente era a finalidade. O que pasa é que logo veu que tiña moi boa salida e empezouse a implementar tamén no mundo empresarial. Ten diferentes posibilidades, pode modificar unhas S, permite graficar cousas como a curva C
curva característica da operación, que non é máis que se fora este un contraste de hipótesis, o proceso está baixo control, hipótesis nula, está fora de control, hipótesis alternativa, vendría a ser o error de tipo 2, facer un gráfico do error de tipo 2, que isto che permite pois ver un pouco facer gráficos óptimos de control, aparte de que haxa capacidade ou non, as curvas tamén van. Aquí ves distintas salidas, tal. Un dos problemas que presentaban estos paquetes é que che daba puntos fora de control, pero que os tiña un que detectar e quitalos a man. A novedade que implementamos neste QCR, que está pois, un dos autores, Rubén, por aí sentado tamén, compañeiro do departamento, e outro alumno que foi alumno do Máster de Técnicas Estadísticas, que é un chico que agora está en Ecuador de profesor na Politécnica de Quito, foi que isto se poidese a facer automatizado, como fan outros paquetes comerciais. Relativamente fácil, pero non estaba feito. Entonces, eso xa está feito, eso funciona bastante ben, sin problema, dá uns gráficos bastante robustos. Bueno, vedes distintas salidas de diferentes temas. Hai tamén paquetes para gráficos diferentes como de sumas acumuladas, que este é un tema que vai controlando, son gráficos máis sensibles para determinados procesos, gráficos QSUM ou os gráficos de medias móviles ponderadas, os gráficos SEGNA, que é como unha especie de media ponderada dunha serie, e iso tamén xos implementa, neste caso, o gráfico IQCC. E o QCC ten tamén algo, pero por exemplo, se quixéramos facer nun ENMA, o que é o visor, bueno, hai dous tipos de ENMA, pois o que é o IQCC, que vos vou a comentar despois. Entonces xa, como parte final, que paquetes temos, que xa vos fundecindo, paquete QCC, que como vos decía, o fai este señor, Lucas Cruza, profesor de Perulla, pois permite prácticamente o que trae un libro básico de control de calidad, dunha introducción ao control de calidad. De feito, ele utiliza o libro de Montgomery, Douglas Montgomery, Introduction to Statistical Quality Control, e incluso a versión 2005, porque fai exercicio tal do libro, problema tal do libro, o sea, está casi o libro resolto aí co R. Logo está este que sería o de Quality Tools, que está pensado po ciclo de Maya de Thomas Run. Este é unha ampliación do IQCC para datos multivariantes, sobre xa dentro dos con eles para facer estes ensaios, bueno, pues hai isto de Cloth, de temas de rollos de tela, este Doran Juice, de problemas de envases de zumos de naranja, este, por exemplo, de manufacturas de PC para un gráfico tipo P ou U, hai este de Piston Rings, que é un dos que utiliza moito Montgomery, que son, pues, analizar os aros dos pistóns dos automóviles, e, bueno, pues trae unha serie de mostras milimétricas, verdadeiramente hai poucos fallos, o IQCC, que ten gráficos binomiales, e este paquete QCR, que, como vos digo, pois é un pouco unha innovación. A R vai por reliability, porque quixemos que fora de calidad e fiabilidade. Non había esta fiabilidade, normalmente se estudia con paquetes como Survival e demais, que están pensados para a parte biomédica, sobre todo. Hai magníficos traballos de todo o tema de Kaplan-Meier, de Nelson Allen, todos estes estimadores de non paramétricos para fiabilidade, pero para a supervivencia. Se cambiamos vida de persoa por vida dunha lámpara ou dun portátil ou dunha batería dun móvil, temos fiabilidade, e sobre eso non hai demasiado, é simplemente un traslado fácil. Entonces quixémolo meter aquí, e pois eso, lle puxemos esa R que non estaba pillada, non? Entonces, bueno, basicamente este incluye os outros paquetes, creamos como dous obxectos, non estaría a parte univariante, na outra parte multivariante. Xa foi presentado en xullo de 2013, porque de feito foi o proxecto fin de máster do alumno que vos comento, Miguel Flores, que foi o que presentou este proxecto, baixo a dirección dos Rubén, que está por ali enfrente, dun servidor. Entonces tamén o metemos na rede, no tema este, bueno, despois a charla seguinte xa vai falar deste formato de poder utilizar o paquete en rede, no, do Shiny. Entonces xa tal, este é unha saída pois do mismos datos de Piston Ring co formato QCR, e bueno, aquí a facilidade é que poderíamos modificar moito máis o gráfico, esa é un pouco a finalidade. Este, por exemplo, pois o tema
dos índices de capacidade, neste caso que simulamos foron 3 procesos que aparentemente no sistema do que traía o Quality Tool nos daba a mesma capacidade, porque se vedes, bueno, non sei se ve ben, pero está metido nos límites de superior e inferior aos 3, pero claramente son distribucións, ainda que son un pouco máis ou menos gaussianas, están moi descentradas. Entonces, implementamos un índice robusto que é o CPM e sí que nos permite observar esa descentralidade, porque senón engañaríamos e non nos daríamos conta que aquí hai un problema, ¿no? Porque é unha distribución, pues, como vedes, claramente descentrada, pese a que co gráfico de control non se detectaría. Entonces, esa é unha das implementacións que lle poñemos o tema, e, bueno, estas son algunhas referencias. Aquí a última pues sería a librería esta de Control, Quality Control and Reliability, que esperemos dala subido ao CRAN pois o máis rápido posible, porque finales posiblemente do mes de outubro que rematamos o curso de control de calidade, podemos ensayar que funcione a librería, porque a miña intención era aproveitar, bueno, pois que dá tamén clases neste máster, aproveitar o máster para ver que non nos dá ninguna cousa así un pouco extraña, porque unha vez que a subes á rede, pois é o que decía antes Manuel, que bueno, está ben ese feedback usuario, pero primeiro vamos a facer en plan piloto cos usuarios máis controlables, que serían neste caso os alumnos. E, bueno, remato e moitas grazas pola atención e quedo a vosa disposición para que me preguntedes o que estimedes oportuno. Actualmente hai demanda do uso de R no mundo empresarial? Sí, hai moita demanda. Moita demanda. De feito, cando me invitaron para dar charla, non sabía se dar algo desto ou falar xusto das experiencias que temos no pequeno grupo que estamos do grupo MODES, de Modelización Estadística de Coruña, da demanda do R, porque en todos os convenios que temos con empresas, o R é o software que utilizamos, pero utilizámoslo porque falabades antes de Big Data, de gran cantidad de datos, por exemplo, no proxecto este do grupo PRISA, que é un proxecto donde nos reciben, o sea, cada día entran do orden de 8 millóns de entradas da xente que está mirando pois o país, e fai cada cliqueo, e aí o que se trata é de buscar perfiles de usuario. Pois todo eso, hai unha empresa, bueno, hai uns colegas que son de bases de datos que fan un primeiro filtro, pero logo o estudio faise todo en R, incluso con implementación de técnicas pues, bastante novedosas que non estaban metidas, sino que se fixeron ese proceso de distancias e de cousas destas de mercado. Logo, pois, dous proxectos que fixen, un con Emalsa, en augas así recientes. Non, vou vos decir, os tres están feitos programas con R. Un de calcular a fiabilidade dos submarinos estos que está ahora na Avantia, que tuveron outro problema distinto que non é a fiabilidade. Eso está feito unha librería de R que absorbeu a empresa que nos subcontratou e que utiliza esa librería, utiliza e a vende, pero detrás está feito un programa bastante amplio que estuvo pois unha chica tamén do máster que estuvo empleada un ano con un proxecto traballando casi full time, facendo todo, pois eran 709 subsistemas con válvulas de presión, con temas moi tal. Noutro que fixemos de control de calidade de queroseno, lles dimos un curso á empresa, Facet International, que ten sede en Arteixo, para que utilizaran o R, porque o que lles fixemos foi todo en R. E outro exemplo, con unha empresa máis pequena, Emalsa, que é de Augas da Coruña, os que sexades da Coruña, pois, eso de sufridores, aí tamén fixemos un tema sobre control de contadores, ciclo de vida dos contadores, e tamén fixemos todo en R, e dimos neste caso era 2 persoas que o manexaran eles por seus estudios, o sea que realmente é un tema que lles atrae moito, porque no momento en que non teñen que pagar licencias e que poden utilizalos sin tal, pois convence, eu creo que é un mundo por explorar, porque, bueno, creo que despois hai unha mesa sobre isto,
pero xa vos deixo a miña opinión, porque donde así como a mellor na docencia me costa moito, pois eu dou clase aparte deste máster de técnica estadística, que aí a lingua franca é o R, mas está aquí Manolo, que é o coordinador xeral, non pode decir que non. Pero vamos, é así, pero eu intento incluso nun máster que dou de enfermería, eu dou un clase co R, bueno, pouco e pouco van, ou non de documentación, que é unha xente totalmente do mundo de letras normalmente, sin problema, vamos, eu non vexome aí, paise que ir a mellor o R Commander ou o R Study ou cousas así máis cómodas, pero vamos, que penso que sí, que ten moito futuro aí. Bueno, gracias.